digamos que dá comezo ao proceso participativo e de xeito simbólico, todos os alcaldes que estamos en este territorio líder, quixemos darlle ao botón da participación. Agradecer aos alcaldes e alcaldesas que se achegaran ata Tui para coñecer de primeira man pois, o programa LEADER no que estamos empezando a desenvolver. Non? Estou aquí en calidade de presidenta do Grupo de Desenvolvemento Rural, que antes era 18 e que agora vai a pasar a ser 14, no que hai 13 concellos, no que hai aproximadamente 145.000 habitantes e no que nese reparto de fondos LEADER que a Galicia lle corresponden 84 millóns de euros, hai que decir que un 40% menos que na anterior convocatoria, pero bueno, son 84 millóns de euros. Ao noso grupo de desenvolvemento rural, igual que aos outros 24 que hai en Galicia, lles corresponde unha media de entre 3 e 5 millóns de euros. Vale? Entón, que estamos facendo agora? Estamos diseñando unha estrategia. Esa estrategia vai a marcar cales son as liñas prioritarias de financiamento dos proxectos do noso territorio. Esa estrategia, tal e como marca a Unión Europea, coa súa filosofía bottom-up, de abaixo a arriba, ten que ser unha estrategia participativa, na que todos os integrantes do territorio, e non só os concellos, sino asociacións, entidades, comunidades de montes, etc., participen en decidir que territorio rural queremos para o futuro.